1933, domingos en festa, cambia de día. Cambia de día aos sábados. Sí que vostedes que están aí non entenderán isto do 333, pero seguro que outras persoas sí que se darán conta de que me estou referindo. Hoxe, comenzamos a etapa de sábados en festa, unha programación cultural da cidade de Ourense que se oferta dende a sede de Queixumes dos Pinos para que todos os que nos sigades a través das canles de redes sociais, a través do canle de YouTube ou a través de calquer medio de difusión poidades disfrutar da programación cultural da cidade de Ourense. Hoxe, aquí neste espazo vamos a poder disfrutar da música doutro xeito, unha música galega pero con un toque modernista e moi especial. E para eso temos un bello conocido da nosa entidade, pero bello non de idade, bello según as mulleres, de beleza interior e bello porque o que nos vai ofrecer de beleza do espectáculo. Hoxe vamos a comprobar como esa música moderna e galega nos la trae Rubén Prieto. Hola Rubén, que tal? Que tal, José? Gracias por invitarme de novo. Bueno, para nos é un placer terte novamente aquí. Contanos un pouco como está sendo a túa trayectoria nesta última tempada, neste último tempo. Pois estamos aí traballando, pouco a pouco, subindo, seguimos no momento con Alma da Terra, que foi o primeiro que me presentara na primeira vez que viñen a Xunta Túa. O que pasa é que, bueno, xa vamos cambiando un pouquinho o tema, xa me tomo tamén máis de frota, porque estou xa preparando o segundo, o de notas ao vento, pero seguimos no primeiro, non? Un segundo co primeiro, non estamos aí. Pero hai disco, non hai disco, hai maqueta... A ver, hai o que teño grabado na casa, sí, grabado na casa por min, teño o primeiro disco completo, gravei no eu, mastericei no eu, pero bueno, as cousas están bastante complicadas, é moito máis fácil facelo un mesmo, sale máis rentable, pero bueno, vaise movendo, vaise elevando por aí. Entón, agora, na segunda parte que estou montando agora deste traballo, aparte de utilizar Alma da Terra, vou a empezar a meter máis instrumentación en directo, máis que tema de base musical, como ata agora, seguirei con o mesmo xeito, pero procurarei meter pois, xa instrumentación máis en directo, montar pezas máis iguales que as que teño, pero con instrumentos en directo. É o rollo que vou a buscar agora no segundo traballo. Vale, durante todo este período, como está saindo? Está habendo máis actuacións, menos actuacións? Como se está movendo que a música galega, dentro do punto de vista, xa máis modernista? Bueno, pues, a ver... Entendida, por así... Sí, ten unha resposta bastante alta. O sea, a mellor non é que diga que teño 40 concertos no ano, porque é bastante difícil no mundo nos que movemos, pero dos concertos que van saindo, a xento acata moi ben, non? Se queda sorprendida, primeiro, co tema do detalle de buah, metes isto coa gaita e tal, pero cando escoita, a xente debe cantar. Porque non se espera o resultado, non se espera que a gaita se xa capaz de avanzar máis do que. Ese novo traballo sigue por estes mesmos derroteiros de seguir evolucionando, expresa algo máis que o que a música popular mezclada con temas máis modernos ou con bases máis modernas, ou xa busca algún tipo de sentimentos personais, etc., expresalos a través da música? A ver, no primeiro busquei eso, busquei expresar máis o tema de o tempo de traballo que vou facelo, que vou tal. En este, como digo, é unha segunda evolución. Entonces vamos, o que vou a facer, o que quero facer, con máis xente e demais, por eso estou traballando todavía, expresalo xa como tema de música, non só tradicional, senón de pezas non tradicionales, pezas de agora, actualizadas, pero facer unha mezcla, unha xuntanza, unha fusión de do que é a tradición co vanguardismo. O rollo de facer ese tipo de asuntos. Entón, por eso tamén, agora, non esto que vou a ir a maiores, aparte deste, por eso vou a meter moita cousa máis en directo, porque vai quedar moito máis grazo. Como se presenta o futuro? Cales son as perspectivas que tedes agora de cara aos próximos meses? Bueno, pois espero despois de rematar o traballo, ainda vamos seguir traballando moito, porque ainda queda moito que facer, pero na mellor antes de que acabe o ano non, pero para cando comenzo o ano espero xa poder presentar o traballo. Xa espero xa a partir de aí xa
seguir tirando, seguir buscando máis, porque ao final hai que buscar, se non buscas, non atopas. Bueno, pois pues, desde aquí desexamos o mellor, le vamos a decir a xente que non se vayan, porque a continuación van a poder disfrutar tamén desta presentación de Rubén Prieto e ao ritmo desta música de fondo tan enerxética. Nos vamos a despedir para que vostedes disfruten de Rubén Prieto. Boas tardes, amigos e amigas. Imos comenzar a nova temporada de Sábados en Festa. Así que preparadevos para disfrutar de cultura, de música, de danza, de teatro neste espazo de Queixumer dos Pinos ao longo desta tempada. E sobre todo, non se olviden de dar moitas palmas. ¡Palmas! ¡Vamos arriba esas palmas! ¡Hola, buenos días! ¡Buenas tardes, amigos! Y bienvenidos a Sábados en Festa. ¡Vamos a las palmas! ¡Ahí esas palmas! ¡Cómo suena! ¡Empezamos despacito! Empezamos una temporada en la que estaremos con mucha energía, con música, con baile, con teatro, con mucha ilusión y con cine. Tendremos de todo a lo largo de esta temporada aquí. Música coral, villancicos, gente que nos viene a presentar su disco, muchas historias. Hoy iniciamos con música gallega, pero con un poquito un toque ahí más modernito. La semana próxima, el día 18 creo que es, tendremos teatro para disfrutar de él. Y a la siguiente, presentación del disco nuevo de Gabri Fernández. Para la siguiente semana tendremos ya Rocío Vélez con rock and roll aquí en este espacio y seguiremos ya entrando en Navidades con temas de villancicos y temas muy comunes para la época. Y así que, ¡a ver esas palmas! ¡Eh! Bueno, vamos a recibir ya, sin más dilación, al artista que nos va a acompañar hoy. Nos va a acompañar hoy un artista que ya no es la primera vez que está con nosotros y que tiene un estilo diferente, un estilo muy especial para tocar la gaita. Recibamos un fuerte aplauso a Rubén Prieto. Ese aplauso para Rubén, ahí. Hoy llega Rubén. Rubén, vienes despacito. Ay, se olvidó de darte volumen, no te quiere dar volumen. Sí, suavecito también. Suavecito, bueno, amigo, te dejo con tu público para disfrutar de la música, música moderna, y ya no sigas tú explicando todas esas cosas que el público quiere escuchar. Fuerte aplauso para Rubén Prieto. Buenas tardes, noite, día, depende de donde lo visades. Bueno, soy Rubén Prieto, vosotros a coñecedes, a familia, a los amigos. Estades todos aquí hoxe, vamos a contar un festón, entonces, bueno, vamos a continuar. Xa hai un tempo estuve tamén en Queixumes presentando por primeira vez o traballo de Amada Terra. Hoxe vou continuar por aí, cambiando un par de cousiñas e vamos a darle un pouquinho de caña, que se vexa que a música galega non solo é tocar unha gaita aí, así. No, a gaita é moito máis que iso, no? É un instrumento que con alma propia avance e evoluciona como quere. Que a toca, bien lo sabe. Entonces vamos a empezar, vamos a abrir con un temiña, vamos a desas fusións que teño eu. O tema Moriendo Café, un temaco brutal, ten a súa historia de Venezuela, dos cafeteros, bueno, un tema moi interesante, tocaba eu na banda de gaitas na que estaba. O que fixen foi cambiar aí un pouquinho, entonces como unha pega, pois me tiñe unha base interesante, un solo de graves, tipo reggaetón, que non lo é, non? Que tampouco é que pasase.
Entonces, vamos a abrir o tema e vamos a abrir a tarde e vamos a empezar a entrar en calor, que se fai un poquinho de frío, entonces hai que moverse, hai que moverse un pouco e vamos a darle. Algo frío, que se nota aí un pouco aí por debaixo, aí está un pouquinho aí. Bueno, vamos a continuar. É outro tema tradicional, escrito pa equipa a cidade de Ourense, chamado Danza das Burgas. Eu tamén o que vixe, bueno, foi cambiando un pouco, non? Salirme de aí de eso se trata, non? De evolución, de tirar para aí. Entonces, este me tiñe unha base de merengue electrónico, moi interesante, moi chulo, e así, moito máis bailable, se fai menos pesado. Entonces, para continuar con esa evolución, vamos a ir dando Danza das Burgas. Thank you.
esa va a seguir, que hay que montar la vía. Vale, vale. No sé qué tú sabes. Me encanta lo de sobre anime, sí. Sí. Bueno, hermano, vamos a continuar un poquillo con estilo de tal, con el tema este que estamos llevando ahora. A siguiente, originalmente era un tango, construíte ahí un tempo, bueno, lo enseñé a partitura, empecé a preparar, pero evidentemente, pero me gusta quedarme lo que tal, pues evolucioné, cambié a canción, ¿no? Se titula La Cholita, y es un tema que la verdad que tiene bastante energía. También, bueno, siempre me gustó, ¿no? Porque cambia su tema de rollo de... que xa o tango por sí xa ten esa forza espectacular do propio tango. Entonces, díxeme, bueno, pues hai que cambiar, hai que facer, hai que tirar pa diante. Entonces, también, entonces, a ver, vamos allá con La Cholita. Cuando te deixas invadir podela, brutal. Mellor sentimento, mellor sensación non se pode ter. E de aí que che den ganas de pelexar. Pero bueno, ahora vamos a cambiar un poquinho de tercio, vamos a cambiar un poquinho de instrumento. Tamén teño temas con flauta, como non. E o que vou a interpretar agora foi un tema que se me pediu no seu momento, cando pasou aquela gran desgracia que pasou aquí en Galicia co tema do Tren Albia. Foi un tema que se me pediu con concerto que iba a ter dúas semanas despois, e bueno, foi algo
bastante rápido para preparar una canción, porque le puso el tempo, pero bueno, aquí se decidió cambiar un poquito también el estilo, bueno, con una base de hip hop melódico, un canto de arriero, titulé In Memoria, porque bueno, un tema que toca, ¿no? Porque creo que al día todos perdimos algo, ¿no? Como con la última que nos estén pasando. Entonces creo que como galego pues hay que recordar a esta xente que perdeu as súas vidas, as 80 personas que por cousa do destino non están hoxe aquí. Entonces para eles, para vos, para que vos guste, In Memoria. Thank you.
Bueno, siguiente tema, ya vamos a un poquillo otra vez, vamos a mirar arriba otra vez. É unha muñeira, é muñeira de Ponte San Pallo, montei na unha con alguns compañeros, e bueno, quedou unha cousa moi chula, dos que solo quedou, bueno, que vamos facer. A veces pasa, ¿no? A veces pasa que montas con cinco o seis e final quedas tú solo. Non pasa nada, sempre se sale adiante. Entón, bueno, muñeira de Ponte San Pallo é unha muñeira bastante chula que, bueno, podela tocar como marcha profesional, podela tocar como propia muñeira, podela tocar como queira, é unha muñeira que está sujeta a moitos cambios. Entón, bueno, salíonos unha cousa bastante chula e vamos para allá, Ponte San Pallo. Esta é San Bairroño acústico, esta fixe nova base na casa, faltan aí un par de cousas por meter, pero bueno, esta é unha das que estou preparando para o novo traballo.
que está genial, moñera moi guai, moñera número 5, tamén moi tradicional, esta xa que era máis rollo de, venga va, máis en todo marcha, total, vamos a coñer un poquinho unha moñera de toda a vida, e vamos a darle un poquinho de caña, e aquí, sí, aquí vos quero vir, ver arriba aí esas palmas, eses, tedes que vir, tedes que me acompañar, isto é como nos grandes conciertos. Pensemos que hai aquí 50.000 personas, ou 60.000, non pasa nada, aquí non somos los que estamos, pero estamos los que somos, eso non importa, así que moñera número 5 para todos vos. ¡Aplauso para Rubén Prieto! Bueno, Rubén, acabouse, ¿no? Dixeche, ¿no? Sí, uno, ¿o vas a nos votar outro? A xente quere outra, ¿verdad que sí? A xente que dice, A ver, no, o artista tense que marchar, ¿no? Nos pusimos, vamos a tomar, que pidan outra, si queren outra, que pidan outra. ¡Bueno, pues a la mayoría, a la mayoría del Prieto! Pensando un poquinho e tal, bueno, esta é unha das novas que estou preparando, non é perfecta todavía, porque ten as súas cousiñas, pero bueno, como no segundo traballo vou me dedicar tamén a meter máis cancións acústicas e máis en directo e máis, esta canción é de Sia, se titula Cheap Thrills, a verdad que é un temado que, oi, valo buscando, encontralo, queda espectacular na flauta. Entonces, para ir despedindo esta sesión tan espectacular con este público tan maravilloso, Cheap Thrills.
Bueno, bueno. Bueno, Rubén, de verdad un placer nuevamente tenerte aquí en Queixumer Dos Pinos. Queremos agradecerte a todo o público que estivo aquí por o seu traballo tamén, porque sempre é moi importante para un artista sentir o acullo do público, ¿no? Ese calor sempre é importante. ¡Ese aplauso! ¡Ay! Para que os saiban, está sendo retransmitido para Bistrita Televisión, un canal de Rumanía, dunha cidade como Ourense, que se vai a emitir, entón, para eles, e vamos a mandar para os nosos amigos de Bistrita tamén un forte aplauso, que vexan a calidade que temos para os nosos artistas en Ourense. E bueno, pues para terminar, vamos a ver que nos poña unha musiquinha aquí o noso amigo. Darles as gracias a vostedes, convidalos o sábado que ven temos teatro aquí. Teremos a compañía de la Toute Producións, que terá unha obra de teatro que se chama Menciña Rica Rica. Aquí volvería esta. Esto de que como somos galegos dicen que tomamos 7 pastillas, entre que tomemos 8 unha máis non pasa nada. O digo por os maiores de 65 que precisan Viagra, pero bueno. Ou pode que algúns de 18 ou 20 que tamén a precisen. Como noso, o que llevamos a dar o noso técnico, un aplauso que llevamos a dar o noso técnico de son y de luces, Luis Alejandro Fernández, 21 tacos 8. ¡Feliz cumpleaños, Alejandro! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz! ¡Te deseamos todos! ¡Cumpleaños feliz! ¡A tomar Viagra, Alex! ¡Enhorabuena! Bueno, también, este no es mayor de 65 como Alex, este es menor de 21, a los mandos de los canales de televisión, edición, Carlos Pérez, fuerte aplauso para él también. Y a Rita, Uxía, que están también con la parte de atrás y de colocación de todos, y a todos ustedes, de verdad, muchísimas gracias. Lo sepan, sábado que viene, sábado que cambiamos de domingos a sábados, que hay gente que aún no se enteró, pues vamos a ir haciendo pedagogía en ello. Los sábados a las 8, aquí, siempre tendrán espectáculos y actuaciones. El sábado que viene, Menciña Rica Rica. Y al siguiente, bueno, el sábado que viene no, el sábado 18. Dentro y de el dos día sábados. 25, Gabri Fernández estrena disco aquí, un cantante urensano. Así que hasta la próxima, enhorabuena, don Rubén Prieto. ¡Y hasta la próxima!